Esta iniciativa, promovida polo Servizo de Drogodependencias de Ribeira en colaboración co Parque Nacional das Illas Atlánticas, pretende dar un paso máis na inclusión social deste colectivo. Os 9 usuarios do taller de carpintería pasarán a próxima semana en Sálvora, traballando na restauración dunha adorna. Temos 4 días de traballo, porque saldremos o lunes á tarde, sobre as 4 da tarde, chegar alá, deixar materiales, a logística e todo eso. Empezaríamos o martes á mañán a traballar en esa dicha adorna e, como dixen antes, poñeremos nunha primeira fase que será limpala, reclavala, adecuala un pouco e se nos dera tempo deixala lista para futuras intervencións, que sería o pintado. Mais aló do traballo de carpintería, esta experiencia pretende fomentar a convivencia entre os participantes nun entorno natural, no que desfrutarán tamén dun amplo programa de actividades con visitas guiadas e observación astronómica. O parque e o Concello aportan dirección técnica, información, colaboración, alosamento, manutención e transportes, seguros de accidente, enfermidade e responsabilidade civil. En este campo de traballo, a parte do traballo que van a facer, tamén van a ter unhas actividades de ocio, no cal mirarán o que é o sistema estelar e a parte deso, como viven os fareiros ali, aprenderán todo eso. A través deste tipo de programas, os usuarios da UAD contribúen tamén a mellorar os espazos públicos, como xa fixeran cos bancos do Paseo de Coroso ou Castiñeiras, así como a restauración da Galerna, embarcación que pertence á Confraría da Adorna.